Os cadetes dese de Chantada non puideron estrenarse fora da casa e perderon por 1-0 no campo do Arrabaldo. A pesar da derrota, os cadetes seguen a mellorar en cada partido e nesta ocasión mereceron traer algo de terras ourensáns, pero entre a pouca fortuna e a pésima actuación arbitral non foi posible. Foi un partido no que, un se ven ca sensación de que se puido facer algo máis a nivel de empatar ou incluso vencer. Non tivemos moita fortuna, tamén é certo, pero eles tamén tiveron as súas ocasións. Na primeira metade creo que fomos superiores, tivemos varias ocasións, incluso un tiro pau, un penalti non sinalado a Pobis, tampouco nos favoreceron moitas as decisións arbitrais. Un mao a mao que se iba Javier xusto antes do descanso e pitou o descanso, unha vez que se iba Javier tamén só derribou o porteiro fora da área, non expulsou, non lle sacou tarxeta, pero independentemente deso, na segunda metade estivemos ao nivel máis baixo, eles conseguiron un gol de falta directa moi ben marcado e a partir de aí precipitámonos bastante, non seguimos facendo o xogo que estábamos facendo, buscamos máis empate por impulsos que por xogo e aínda así sí que tivemos ocasións, pero non era o día de acertar en ataque, nada, viñámonos con a derrota pola mínima. Juan recoñece que os resultados non están sendo bons, pero isto era algo de esperar cun equipo tan novo e o que importa é a evolución do conxunto. A nivel de puntos e clasificatorio está claro que non está sendo ideal, pero creo que o equipo vai mellorando partido a partido, pero creo que debemos traballar un poquinho mellor, como lles dixen os rapaces, que nas últimas semanas, en algúns casos non estamos a facer, e o objetivo, este ano xa sabemos que é traballar mellor cada semana, competir mellor cada fin de semana, creo que este non o fixemos mellor que o pasado, co cal non se conseguiu o objetivo, e para esta semana o objetivo será traballar ben para o sábado mellorar a imaxe. A vindeira xornada os cadetes reciben ao Rúa no Sangoñedo, un equipo dos mellores da categoría, aínda que isto non é o que máis preocupa ao técnico. Parece ser que un dos mellores equipos da categoría, polo que ven e polo que se está vendo en resultados, un equipo con moito potencial, pero tamén o Barco chegaba aquí de segundo e conseguimos empatar, sin embargo, outro día con Arrabaldo que iba nunha peor posición perdemos, co cal preocupame máis agora mesmo a progresión do meu equipo que a entidade do rival e o resultado, verdade.